Responsabilízate. O valor dunha empresa. Benvidas e benvidos ao programa de podcast Responsabilízate, unha iniciativa da Xunta de Galicia que ten por obxectivo principal promover a sostibilidade empresarial e os criterios ambientais, sociais e de bo goberno, ASG, entre as empresas galegas. No programa de hoxe falaremos do benestar laboral e as claves para manter un ambiente de traballo saudable. Moito se fala deste tema en foros profesionais, pero que opinan as persoas traballadoras? Preguntamos na rúa e estas son as respostas. Un bo salario. Flexibilidade horaria. Poder conciliar coa vida. Ter bos compañeiros. O benestar laboral, segundo a Organización Mundial da Saúde, implica crear unha contorna de traballo onde as persoas empregadas e a dirección das empresas colaboran nun proceso de mellora continua para promover e protexer a saúde, seguridade e benestar do persoal, a vez que se garante a sostibilidade do ambiente de traballo. Nos últimos anos, as expectativas laborais mudaron de xeito significativo. Hoxe en día, as persoas traballadoras valoran aspectos como o enriquecemento e o desenvolvemento persoal, que se consideran fundamentais no ámbito laboral. Ademais, buscan sentirse parte activa da empresa, prestando especial atención ao chamado salario emocional, que inclúe beneficios como a flexibilidade horaria, o traballo en remoto ou oportunidades de crecemento, ademais de salarios competitivos. Estes factores son clave para as compañías que desexan reter e atraer talento. Segundo unha enquisa de AON, este sería o motivo polo que desde 2020 aumentou de forma notable o número de empresas que implementan estrategias de benestar e prevese que esta tendencia siga en aumento. Nesta mesma liña, preséntase o segundo Plan Galego de Benestar Laboral, Conciliación e Corresponsabilidade 2022-2025 da Xunta de Galicia, que destaca que flexibilidade organizativa no tempo e no espazo repercute positivamente na satisfacción das empregadas e empregados. Isto, a súa vez, tradúcese en vantaxes para a empresa como son a reducción do absentismo, menor rotación, retención do talento e, en consecuencia, maior productividade. O Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia, ISGA, leva 11 anos formando parte do Comité Técnico de Verificación da Rede Española de Empresas Saudables, unha iniciativa que reúne preto dun milleiro de empresas co obxectivo de unir esforzos en favor da saúde integral e do benestar das persoas traballadoras. O ISGA é integrante do Comité de Verificación de Empresas Saudables, responsable de avaliar os programas e accións desenvolvidos polas empresas que queiran coñecer as boas prácticas na promoción da saúde laboral, tamén como empresas saudables e sostibles e as mellores iniciativas en ámbitos como a saúde cardiovascular, a saúde mental e a inclusión no lugar de traballo. Nieves Lorenzo, xefa do equipo técnico de Medicina Laboral na Coruña do ISGA. Benvida. Buenos días, muchas gracias. Como se comentaba ao inicio do programa, o escenario empresarial e laboral mudou, polo que as empresas deben ter en conta outros factores máis aló do salario e da seguridade física laboral. Por orde de importancia, cales serían os factores principais e determinantes que aportarían benestar laboral aos empregados e empregadas? Bueno, en primer lugar, los determinantes que nos aportan bienestar laboral son, primero, ya sabéis la definición de la OMS. La OMS determina que es el bienestar físico, mental y social y no solamente la ausencia de enfermedades o afecciones que nos pueden afectar. No solamente tenemos que hablar de protección, de seguridad física, de caídas de altura, que son muy importantes y generan gran sufrimiento y pérdidas importantes personales y económicas, ¿no? Sino que hay que hablar también de evitar enfermedades profesionales y otros daños para la salud que derivan de la exposición, por ejemplo, a factores de riesgo psicosocial, ¿no? Hay que prestar una atención adecuada a los riesgos laborales porque es el primer paso para luego dar los siguientes pasos hacia programas de bienestar laboral o programas para promover la salud laboral. Por supuesto, el salario también es un aspecto importante, ¿no? O ISGA, como integrante do Comité Técnico de Verificación da Rede Española de Empresas, valora as compañías saudables e sostibles. Ata o momento, que valoración fan ao respecto das empresas galegas?
Bueno, pues sabéis que se ha publicado una guía clave SISGA para promover los programas de salud y bienestar en las empresas, y esto es un poco porque hemos detectado que estamos en camino, pero vamos más lentos de lo que quisiéramos, ¿no? Es decir, es verdad que hay muchas empresas que tienen implementados programas de promoción de la salud y de bienestar, pero que quizás pues por falta de tiempo o porque están en el día a día, en la fiscalidad, en los recursos, en la producción, pues no se adhieren a la Declaración de Luxemburgo, que es el paso previo para formar parte de la red de empresas saludables. Entonces, con esta guía y nuestro tejido empresarial, que es fundamentalmente pequeñas y medianas empresas, pues lo que pretendemos es acercarnos con una herramienta sencilla, con programas sencillos, para que, además de adherirse, que ya con eso entraría, digamos que es la llave para entrar en la red de empresas saludables, pues que puedan iniciarse en programas, los que ellos consideren, que hayan consensuado con sus personas, partiendo de su situación, del diagnóstico que tienen que hacer, como cualquier, ¿qué necesidades tengo?, ¿no? Pues qué necesidades tengo. Pues a partir de ahí pues decides los programas, con lo cual pues todavía nos queda un camino por recorrer y en eso estamos, acercando una herramienta para que se sumen más. Cal é o perfil dunha compañía saudable laboralmente? Unha empresa grande ou unha PEME? Pues mira, según los últimos datos que extrajimos de la red de empresas saludables, a nivel nacional te estoy dando los datos, es decir, mayormente son empresas, están casi 50-50, 57% son empresas de menos de 250 trabajadores y el 43% son empresas de mayor o igual a 250 trabajadores. Y luego, respecto a la titularidad, pues el 85% son empresas privadas, un 7% son públicas y un 8% pues son otras situaciones particulares que se han agrupado así. Dentro destas compañías saudables laboralmente, existen sectores empresariais motores do benestar laboral ou o sector non inflúe ao respecto? Yo creo que más bien es una concienciación, una política, una necesidad, porque si te pongo los datos, por ejemplo, de este análisis que se hizo, el 66% es del sector servicios, y el 23% es del sector industrial y un 4% de la construcción. Entonces, también un poco por las necesidades o el diagnóstico de situación de cada uno, pues piensa que en estas empresas estos son los datos, pero no significa que muchas no estén haciendo e impulsando programas y simplemente no se han adherido a la red. Eso también nos ocurre, que lo hemos detectado aquí, ¿no? Galicia conta con Estrategia de Seguridade e Saúde no Traballo, Horizonte 2027. Cales son os seus eixos? Pues los principales se resumen en 6 objetivos estratégicos. Por un lado está reforzar el compromiso y la especialización técnica y la participación en materia de seguridad y salud en el trabajo. La especialización es fundamental, cada vez nos enfrentamos, y la actualización constante. Cada vez nos enfrentamos a nuevas formas de trabajo. No voy a decir ya la inteligencia artificial. Cada vez vemos en las noticias nuevos procesos de trabajo. Entonces, habrá puestos de trabajo que estarán siempre, pero hay otros que van cambiando y las funciones de esos puestos también van sufriendo cambios, ¿no? Entonces, esa actualización y la participación de todas las personas y entidades tanto empresariales como sindicales, de participar, y el compromiso de la propia administración. También mejorar la calidad de la gestión preventiva, ayudar a las empresas para reducir la siniestralidad laboral, que es el objetivo principal. No podemos quedar contentos con tener muchas empresas con programas saludables y todavía pues vemos que sigue habiendo accidentalidad. Tenemos que atender lo principal, lo urgente, y luego seguir avanzando, ¿no? Afrontar los riesgos laborales derivados de estos nuevos escenarios, como decía anteriormente, es el objetivo número 3. El 4 es atender las necesidades de colectivos que precisan de una especial protección,
bien por su sinistralidad o porque sean personas especialmente sensibles. Estamos metiendo aquí a menores, personas jóvenes, embarazadas, en el estado de lactancia, personas que lo estamos viendo últimamente en las noticias que tienen una incapacidad y que se pueden reincorporar al puesto o que han tenido una baja y como estos programas de retorno al trabajo. Y luego también tenemos otro objetivo que sería generar y compartir conocimiento especializado en PRL a través de campañas de sensibilización y concienciación, de asesoramiento y de formación. Y en el último objetivo, que no por ser el último es el menos importante, sería potenciar acciones para promover la salud de trabajo y lograr el bienestar laboral en las empresas gallegas, ¿no? O ISGA tamén conta cun convenio coa Universidade de Santiago de Compostela para a creación do Laboratorio de Riscos Psicosociais. Que cometidos vai desenvolver este laboratorio? Este laboratorio se crea en colaboración con el Departamento de Psicología Social Básica y Metodológica de la Universidad de Santiago de Compostela como un espacio especializado de trabajo en la investigación, desarrollo e innovación sobre aspectos relacionados con la prevención de riesgos laborales para mejorar la salud psicosocial de las personas trabajadoras en las organizaciones empresariales gallegas. El objetivo es aumentar el conocimiento y la comprensión de estos riesgos psicosociales, articular medidas de prevención, generar conocimiento y trabajar de forma interdisciplinar, ¿no? Se van a implementar una serie de actuaciones que se desarrollarán en los planes de actuación del ISGA. Nosotros tenemos una estrategia gallega de prevención de seguridad y salud en el trabajo y luego cada año se elaboran unos planes de actividades para dar cumplimiento a los objetivos de esa estrategia. Entonces, bueno, creo que con este laboratorio pues vamos a impulsar muchas acciones de investigación y la sensibilización y el mejor conocimiento de cómo influyen los factores de riesgo psicosocial y tener una foto más exacta de los posibles daños que puedan provocar en la salud derivados de esta exposición. Nieves Lorenzo, xefa do equipo de Medicina Laboral na Coruña do ISGA. Moitas gracias por acompañarnos. Muchas gracias. Cada vez son máis os estudos que evidencian os beneficios empresariais asociados ao benestar dos empregados. Un informe da Universidade de Harvard destacaba xa en 2011 que o fomento do benestar laboral incrementaba as vendas nun 37% e melloraba a produtividade nun 31%. En 2021, o informe Quality of Life at Work Observatory, realizado por Actineo, revelou que o 43% dos empregados asocia o benestar coa motivación e o 50% considera que este impacta directamente na súa saúde, logrando reducir a taxa de absentismo nun 25% e aforrando ás organizacións unha media de 15.000 euros por ano. Neste contexto, as empresas que desenvolven un plan de benestar social actúan sobre 3 áreas clave. Benestar físico, implementando medidas para garantir a seguridade física e asistencia médica cando sexa necesario. Benestar mental, promovendo a saúde mental mediante apoio e asesoramento para prevenir problemas como o estrés ou a ansiedade. E benestar financiero, asegurando boas condicións retributivas que cubran adecuadamente as necesidades dos traballadores. Desenvolver un plan de benestar efectivo non só mellora o rendemento e a satisfacción dos empregados, senón que tamén repercute positivamente na competitividade e sostenibilidade das empresas. Así, investir no benestar laboral non é só unha estrategia de retención de talento, senón unha aposta pola mellora continua do rendemento organizacional. Queremos coñecer como se pasa da teoría á práctica e para elo convidamos a este espazo a GOC, unha empresa de consultoría e enxeñería originaria de Vigo e que despois de casi 40 anos de experiencia en mercados nacionais e internacionais conta con unha plantilla de aproximadamente 270 persoas empregadas. Carla Leirós, directora de Recursos Humanos de GOC, benvida. Moitas grazas, Susana. Moitas grazas por convidarnos para que podamos contaros a nosa idea sobre o bienestar laboral na empresa.
A compañía nace en 1986 coa misión de ser líderes en control de calidade e para elo a certificación xoga un papel fundamental. De feito, 10 anos despois, acadan un fito para a compañía e para o sector, converténdose na primeira empresa de enxeñería en conseguir o certificado de calidade ISO 9000. Como se chegou en tan curto prazo ata aí? Bueno, dende os nosos inicios, a calidade foi o noso punto diferenciador. A idea de certificarnos xorde para reforzar en toda a nosa actividade un dos nosos maiores valores. Por iso, decidimos facer algo que naquele momento non facía ninguén, que foi implantar un sistema de xestión de calidade e certificalo segundo a norma 9001, que daquela estaba dando os seus primeiros pasos. E isto é un compromiso que a día de hoxe seguimos mantendo. Contan con oficinas en diversos países. Falábamos de máis de 200 empregados. Cantos teñen dentro e fora de España? Pois en España contamos con 3 oficinas principais, nesas están en Vigo, A Coruña e Madrid, e nesas oficinas temos un total de 150 empregados. A nivel internacional temos sedes en Perú, Colombia e México e totalizan 120 empregados máis. Estamos en proceso, además, de abrir unha nova oficina no Salvador. Claro, neste escenario o benestar laboral e xestionar toda esa coordinación ten a súa complicación, imaginamos. Sí. GEOC tamén conta con certificado de seguridade laboral. Que implica este certificado? Para nós, ter o certificado supón acreditar que cumprimos cos estándares normativos relacionados coa seguridade no traballo, pero tamén ten unha implicación moito maior. Para nós é unha garantía de que o noso personal dispón de todos os medios, tanto materiais como formativos, para previr accidentes e para reducir os riscos no lugar de traballo. Contan con plan de benestar laboral? Dentro dos plans estratégicos definidos pola empresa, contamos cun plan de excelencia. Dentro deste plan inclúe o bienestar laboral, pero tamén inclúe outros aspectos como detección de talento dentro da empresa, formación, clima. E que medidas toma a compañía precisamente para garantir este benestar, este bo sentimento de pertenza dos empregados e empregadas? Pois planificamos diversas accións. Planificamos accións enfocadas á mellora da saúde, tanto física como mental do noso persoal, fomentando exercicio e alimentación saludable. Por exemplo, agora mesmo na oficina de Vigo estamos repartindo todas as semanas froita na oficina e a idea de isto é que permee ao resto de oficinas. Tamén organizamos un torneo de pádel que xa vai pola súa segunda edición e colaboramos con carreiras solidarias como a do cancro ou a da esclerose. Pensamos, ademais, que son actividades que melloran o ambiente laboral, polo que é doblemente beneficioso. GEOC participou no programa da primeira experiencia profesional da Xunta de Galicia contratando a 5 persoas menores de 30 anos. Como valora esta experiencia? Para nós está a ser moi positivo. As novas xeracións achegan novas ideas e nos brindamos o espazo para desenvolvelas xunto con profesionais experimentados nos que poden atopar un grande apoio. A aposta polos novos talentos é un dos nosos piares. Este programa foi un impulso importante para leválo a cabo. Grazas ao apoio da Xunta de Galicia, conseguimos entre todos fortalecer o tecido empresarial galego, ofrecendo emprego de calidade. Entre as medidas que nomeaba antes e as que ofrece a compañía para favorecer o benestar laboral, cal é a que máis valoran os seus empregados e empregadas? Pois, ademais das xa mencionadas, que eu creo que ao final fan moi bo ambiente, a xente o valora moito, o que máis se valora é a flexibilidade, tanto a nivel de horario como de localización, facendo posible que os nosos traballadores podan conciliar a nivel familiar e permitindo que podan adaptar a súa xornada de traballo ás súas necesidades persoais. E xa para rematar, que retos lle gustaría acadar como compañía en materia de benestar laboral? Pois o noso obxectivo realmente é que gustaríanos ser unha empresa referente no sector neste ámbito, ser coñecidos polos nosos beneficios sociais e polo cuidado dos nosos empregados. Carla Leiros, directora de Recursos Humanos de GEOC, moitas grazas por acompañarnos. Grazas pola invitación. Escoitas Responsabilízate, o valor dunha empresa. Galicia avanza na mellora do benestar laboral e proba delo son as empresas que, coa súa actividade, recoñecen a importancia de facer unha boa xestión do talento. Un exemplo é Torosware, unha empresa tecnolóxica fundada en 2013 no seo da Universidade da Coruña. Durante o seu tempo de actividade, a compañía acadou diversos recoñecementos nacionais e internacionais. En 2014,
Torusware foi seleccionada pola Comisión Europea como unha das 20 empresas máis prometedoras en Europa. Tamén recibiu o primeiro Premio Nacional de Emprendes, o premio máis prestixioso da súa categoría en España. Torus non só é recoñecida polo seu modelo innovador en tecnoloxía. Nestes 11 anos de vida, acadou 18 premios e en 2022 conseguiu 4 indicadores Ardán, sendo recoñecida como unha compañía cun alto grao de desempeño e excelencia empresarial en varios factores da súa actividade: excelencia na xestión do talento, empresa innovadora, empresa ben xestionada e empresa circular. Convidamos a este espazo a Guillermo López Taboada, CEO de Torus e catedrático da Universidade da Coruña. Benvido. Moitas grazas pola invitación, Susana. Torus é unha tecnolóxica especializada na transformación digital das organizacións a través de solucións tecnolóxicas innovadoras no ámbito da nube e os datos. Que tipo de proxectos desenvolve a compañía? Cal é o perfil dos vosos clientes? Pois nós estamos orientados a acompañar a grandes organizacións e tamén a startups, empresas innovadoras de recente creación na explotación dos seus datos. Facemos unha industrialización desos procesos que adoitan ser manuais. É dicir, hai moita compañía con moito dato que está disperso en distintos ámbitos e axudamos a centralizar eses datos nuns entornos que chamamos lago de datos. E a partir dese lago de datos, pois podemos convidar aos distintos usuarios da organización pois a que fagan esa explotación desa información. E os nosos principais clientes iso son ou ben grandes compañías ou startups tecnolóxicas que están basando pois o seu modelo de negocio pois na explotación de datos. Por tradición acostumamos a percibir as empresas tecnolóxicas como modernos centros de traballo que favorecen e innovan a hora de aplicar medidas que favorecen o benestar laboral. Que pensa vostede ao respecto? As tecnolóxicas están máis abertas a mellorar as condicións laborais e innova máis tamén neste ámbito? Bueno, somos unha compañía intensiva en coñecemento, eso significa que temos que traballar o coñecemento interno e tamén atraer a talento para a nosa organización. Existe unha loita encarnizada pois por atraer e reter este talento e aí pois competimos con outras empresas tecnolóxicas, non só do ámbito nacional e europeo, sino a nivel internacional. Entón, nós, pois, de coñecer experiencias de outro tipo de empresas e tamén do que vemos dos nosos clientes que están traballando en proxectos pois moi novidiosos, vemos que é necesario e que é imprescindible pois ofrecer un bo clima laboral e ter unhas boas condicións, aportar ese salario emocional que faga que a xente este vinculada co proxecto, que este motivada e que sexa máis productiva e que así podamos acadar os resultados que estamos procurando. Entón, sí, estamos abertos porque estamos en este contexto de empresas que basadas en coñecemento pois buscan que este benestar axude a ter os resultados que estamos perseguindo. Vostedes contan cun plan de benestar laboral? Pois, pola dimensión que temos na empresa, teño que indicar que somos 40 na compañía, non temos un plan formal, por así decirlo, pero sí que temos uns piares claros, temos unha persoa pois, dedicada ao tema de o que antes se podía chamar recursos humanos, que nas empresas tecnolóxicas le chamamos persoa encargada pois, de persoas ou de equipo, e temos medidas pois interesantes, non só primar a, digamos, conciliación, a flexibilidade no horario, sino que tamén facer actividades de benestar a nivel de equipo, actividades grupais. Levamos a cabo pois non só as típicas, pois o mellor actividades de empresa deportivas, participamos en ligas pois a nivel de empresa, participamos pois no caso de Coruña na San Silvestre pois cun equipo mixto ano pasado que fomos gañadores en ese apartado
tamén a nivel pois máis lúdico en reunións e quedadas e ter pois ceas de empresa pois prácticamente, se non é cada mes, pois cada 2 meses. Facemos retiros pois a casas rurais, pois a última que fixemos pois en Portugal, pois para estar compartindo pois actividades lúdicas e coñecernos un pouco mellor e así poder favorecer a comunicación pois a través da empresa. E estes son uns exemplos do que buscamos dentro do benestar da compañía. Temos todas as medidas implantadas, digamos, en base tamén ao que demanda o equipo, porque non é só unha dirección pois, de dirección da empresa que di que facer, sino que os propios membros do equipo pois propoñen actividades pois como o tema da casa rural foi proposto polo equipo, o de facer un amigo invisible por Nadal tamén, o de tomar as uvas na empresa. Bueno, son exemplos que levamos a cabo na compañía. E utilizan algún mecanismo para medir o benestar dos empregados ou empregadas? Bueno, as nosas métricas, somos unha empresa que se dedica a datos e a procesar información e recollemos pois información en canto a pois valoración das actividades, nivel de participación e bueno, imos vendo por cada persoa pois cales son os temas que máis lles interesan e tamén temos no contacto directo persoa a persoa, inda que somos unha empresa tecnolóxica e que poderíamos teletraballar, existe unha porcentaxe elevada do persoal pois que ten un modelo híbrido de acode a oficina en horario de mañá e teletraballa polas tardes e ten os venres pola tarde libre e entón deste contacto persoal o un a un pois tamén recabamos esta información e tamén sabemos que moitas das novas incorporacións do talento que atraemos é pois polo boca a orella, xente que comenta ou quere saber pois como son as condicións, como o benestar, como é o salario emocional dentro da compañía e están, digamos, medíndose estes indicadores a través destas vías. Segundo os vosos datos, que o que máis valoran o equipo humano, que o que máis valoran destas medidas? Bueno, o principal é que sinten a compañía e a dirección que toma a compañía como propia porque son asentes, eles, do cambio e da mellora continua da compañía. O plan de formación, o seu plan de carreira, pois propoñen que medidas facer, como organizarse mellor e como interactuar pois a nivel de distintos equipos ou facer chamadas a participación en eventos tanto internos como externos. Entón, eso valoran moi positivamente. Tamén, cando, por exemplo, alguén quere continuar a súa carreira profesional noutra compañía, pois chegan a dicir, pois tes un preaviso legal de 15 días, pero hai compañeiros que din, pois mira, quero plantexarme un novo reto profesional e con 3 ou 6 meses de antelación comentan iso e ven que non hai, digamos, máis que intentar favorecer que haxa un traspaso interno digamos, do coñecemento e facilitar ese punto. E en ese punto, a xente que deixa a empresa sigue participando pois, nas ceas de empresa de Nadal e en novos eventos, porque forman parte do espírito. Por así decirlo, igual que, por exemplo, tamén na universidade, pois hai os alumni que forman parte, digamos, dese apartado, pois nós na compañía integramos a xente que está e que estivo e tamén buscamos a xente que poida estar. Entón, eso se valora moito, o de esta sentido de permanencia a un proxecto que o cal poden contribuir e que a súa contribución pois é, digamos, relevante. Existen moitos expertos que aseguran que a digitalización e a tecnoloxía tamén favorecen o benestar laboral. De que xeito pode a tecnoloxía mellorar a satisfacción dos empregados e as empregadas? Bueno, o fundamental é que nos criamos sempre no teletraballo, incluso antes da pandemia, pois xa tiñamos esa opción, e iso facilita a conciliación, porque pois cando tes familia e tes outros horarios, pois a xente valora moito esa capacidade. E tamén, pois a través do teletraballo e buscando cal é a mellor organización do traballo persoal, pois a xente busca en que momentos é máis productiva. Propoñen os seus períodos vacacionais e intentamos adaptarnos na medida posible pois a esos momentos en que a xente está máis pois centrada e iso é posible gracias a tecnoloxía.
Tamén outro apartado é que grazas a que podemos medir os elementos máis relevantes que aportan valor aos nosos clientes, pois nos centramos en traballar esos apartados. Co cal, pois estamos moi enfocados pois a dar a mellor formación, en monitorizar ou axudar a reforzar aqueles apartados que o equipo pode necesitar. E, bueno, a tecnoloxía é fundamental, está no núcleo do que somos como compañía, pero con todas as medidas que estamos indicando é unha ferramenta, non é o máis importante. O máis importante son as persoas, atendelas, escoitalas e traballar de cara á súa carreira profesional. Guillermo López, CEO da empresa, moitísimas grazas por acompañarnos. Grazas a vos, grazas Susana. Rematamos un novo podcast Responsabilízate da Xunta de Galicia e se queres coñecer máis sobre a sostenibilidade empresarial e os criterios ASG, síguenos no seguinte programa. Moitas grazas por estar aí.